Xa levamos 25 anos e para min realmente foi un suspiro, foi unha experiencia ilusionante, apaixoante durante estes anos e parece que se me pasou moi asiña. Foi un honor meterme no método de produción ecolóxica, traballar co CRAEGA e ver que xa temos unhos resultados interesantes despois de percorrer todo este proceso. Os produtos son singulares, evidentemente traballamos con razas antigas en perigo de extinción desta provincia, de pouco rendimento cárnico, pero con unhas cualidades organoléticas da súa carne realmente extraordinarias. O método de produción ecolóxica, digamos que é o paradigma, digamos que é unha ferramenta, un instrumento e algo trascendente e importante cara ao futuro da humanidade.